O que hai que facer é un brinde polo barco novo, Esperanza, que tamén é nome de muller. Polo Esperanza! A festa apuntáronse todos, pero agora que recolle a Rita. E viches como largaron? Non sodes armadoras? Pois ala, a recoller as obras. Cando imos má, é que teño unhas ganas. Pois mira, faltan os trámites, pero temos o máis importante. Un barco e un mar como o mundo. Xa. Un barco sen licencia e sen tripulación, Elena. A tripulación conséguese. Sóbranos xente que queira traballar. A licencia é cuestión de solicitala, Rosa, un trámite. Non sei, eu o da tripulación pode ser. Pero da licencia... Anda, que non é para tanto, Como que non é para tanto? Ana, aínda que sexa a túa sobrinha, é maior de idade. Ai, sí, é así, dun día para outro. Ala, Quererá cambiar de aires ou de traballo. ah? Onde vai estar mellor que aquí? A ver. Que máis terá? A ver, encontraches alguén para o sur? Sí, a Loli, a filla de visitas, xa sabes. Ai, muller, logo non tes problema. É ideal. A ver se xa fai. Veremos. Bo, traballar nun súper tampouco ten tanto misterio, basta querer traballar, Crees que Ana deu algunha explicación? Nada. Atopou outro traballo, así, sen máis. Facerme tamén. Co ben que estaba aquí. Non sei se vai a facerse por aí, María. Deixa a vivir. Eu non sei se me vou a facer eu. Antes era axente de desenvolvemento local, co que me gustaba a min o título. E agora? Agora és técnico de emprego local. Vaya, pois a min eso soame a experto en microondas. Cousas da linguaxe administrativa, xa sabes. Cambio de nome. Hola, bons días. Hola. Que hai? Cambiastes de letreiro na entrada? Si, agora é técnica. Como a vos, que sodes armadora, non? Deso viñamos falar contigo, María. Ai, técnica. Aquí tos vos. Agora sonche técnica. Que queredes? Queremos homes. Tan desesperadiñas andades. Sí, por eso reclamamos vía administrativa. Se eu tivera un, daba polo de boa gana, pero xe non nos quedan, non é, María? Acabámonos. Non, o último tirámosla, iso que estaba sen estrear. Homes pro esperanza, muller. Faltan nos 3 mariñeiros. Mariñeiras tamén pode ser. Mellor mariñeires, porque que home vai querer ir nun barco cheo de muller, sabe? Pois un que non teña presuizos. Que teña o que ten que ter un home. Eso. Esas xoias onde están, niña? Muller, podemos mirar por internet, porque malo sea que en todo o mundo non haxa un. Pero 3 xa... Digo eu, desde a tripulación necesitaredes unha licencia de pesca. Muller, claro. Mañán solicitámola na xunta. Ai, sí, pois como non vos toquen unha tómbola, porque xa rematou, o prazo das licencias, rapaziñas. Que che dicía eu, Elena? Pero vos estades seguras disto? Segurísimas. Agora que imos facer con un barco e sen licencia? Muller, as licencias podenselle comprar a outros armadores tamén. Sí. Pero quen vai ter unha licencia sin usar, María? Ramón ten unha. O caso é conseguir que vola venda. Tiña que ser precisamente Ramón. Pero que pecado fixemos nós para merecer isto? A ver, queres te divorciarte Tarasido, eso entendino. Pero por qué? Para un divorcio hai que alejar motivos. Teño motivos, e sí. E sí. Polo menos un ou dous cada día. Pois eu non te entendo, Concha. Hai malos tratos?
Algúnha lavasada teño ya arreado para que nos imos enjanar. Pero o problema non é ese. Non che dá cartos? Saca de aí. O que non me dá son outras cousas. A ver se me entendes. Moi cariñoso non parece, non? Algún biquiño de vez en cando. Bicos, bicos. Uns biquiños de nada que lle chejan a unha muller como a min. Pois, non sei. Fuma? Antes sí, antes sí. Antes botaba un pito despois de xa me entendes. Pero agora, nada de nada de nada. Nada. Ronca logo? Sí, antes tamén roncaba. Como un bendito. Pero agora, nin ronca, nin nada de nada. Nada! Pois sí. Non será que Tarasido non compre co débito conxugal? Co qué? O que non fai Tarasido é uso do matrimonio. Entendiches? Uso do matrimonio. Pois logo, que faz aquí? Esas cousas non se amañan no xulgado. Amañanse con a sea, a luz das candeas, unha viaxe romántica. Esas cousas amañas un xuiz. Quero a separación. Bos días. Bos días. Que hai, señor xuiz? Mire, dentro dunha hora ten vez para o recoñecemento médico anual. Oiu, con esa cara eu iría entrando por urxencias, E logo veme mala cara. Venlle difuntos con mellor cara que a vostede. Talgo pálido. Serán os anos. O meu Tarasido pasa o mesmo, eu. De cintura para baixo, xa vai no outro mundo. Serán os anos, sí. Nun par de días fago os 40. Pois eu non lle botaba máis de 39, Mire, eu quería falar con vostede. Tanto ten, Concha, He ido un xa lle conto asuntiño. eu. Pase o meu despacho. É que estoulle desesperadiño, eu. A ver se vostede me pode axudar. O que che dicía, Evaristiño? Habemos de estar como a dous reis na nosa casiña, xa verás. Co que aforrades, podedes pagar unha hipoteca dun piso. Dun piso dos de teu pai a poder ser, non? É porque non ten uns con vistas a poñentes que son unha maravilla. É con dobre cristal, A nós non nos fai falta piso ningún, Ladislao. Xa temos casa. É dobre cristal menos, que cando escachan é dobre gasto. Dobre cristal ten, Evaristo. Pitusa, non ten tal. Vas-me dicir a min que levo toda a vida nela? Non estarás pensando en que vayamos vivir ao teu pendello. É logo. Pitusiña, era o pendello, Agora casi que parece un chalé endosado, Eu do que falaba era da miña casa. Eu quero seguir vivindo nela. Pero a túa casa está nunha terceira planta e hai que subir un mundo de escaleiras, E o meu pendello está máis cerca do xan. Evitade os materiais que non traen a calma e a quietude. Quer calar a boca, Kung Fu? Estando namorado pódese vivir embaixo dunha ponte, A natureza é o que ten esa calma, esa quietude, esa tranquilidade. Hai ustedes. Natureza, unha tenda de campaña e marcharse a vivir cas cabras. Eso sí que non. O amor e unha vivenda confortable non son incompatibles. Deixade vostede tanto... Xa, pero tamén os hai que teñen jacuzzi, teñen a casa empatenada e andan a golpes todo o día, Todo o día. É logo que lle falta ao meu pendello. Home, Evaristo, faltalle calefacción, lavadora, antena, cisterna... Cisterna? É porque queremos cisterna habendo horta abonda, Pitusa. Eu non che quero incomodar. O que pasa é que non me parece boa idea, de verdade. É moito mellor... O meu piso é a mellor alternativa. Date de conta, Ai, que lerio. Mira, Pitusa, se empezamos con esta tensión, a cousa non vai ben, Pois si, deixo estar. Miramos os pros e os contras de cada casa para que vexas que son xusta. Sí. Se queres empezamos pola miña, ou botamos as sortes, Non fai falta, a túa primeiro. A ver as innovacións que ten logo. Miña, se a topo, Que está tan cambiada que onde estará xa? Así que dentro dun par de días, 40 anos, Carlos? Mala idade vai haber que empezar a cuidarse. Doucho algo últimamente? Pois, agora que o dis, as cervicais, que non me deixan dormir. E o xeonllo dereito, que tamén me molesta algo. E teño tamén trastornos de estómago. Febre? Sí, pode ser unhas décimas. Humor, apetito? Teño días. Non hai dúbida, Carlos. O organismo estáche pasando factura polos excesos da xuventude. Mentres un é novo, o corpo aguanta o que sexa, pero chega un momento en que... Anselmo, sexa o que sexa, ti adiante, Carlos, os síntomas que ti tes son propios de algunha xente da túa xeración. Claro, promiscuidade, andar a voltas cos alucinóxenos, noites bañadas en alcohol... Eu teño síntomas de todo iso? Non hai dúbida, Carlos. Vida sá e alimentación equilibrada.
Non, pero ten que haber unha razón. Eu na miña vida tive unha moza, sabes? E como moito fumaría 2 cigarros. E de concertos nada, non? De concertos nada? Non. E non me digas que nunca probaches aqueles estimulantes tan bons que había por aí polos 70. Ningunha relación cas comunas, aínda que só fora de visita. Non, nada. Pois o teu caso sí que é ben raro, Mira, eu a verdade é que non me encontro ben, sabes? Sinto como un baleiro, non tendes dentro, ganas de nada. Pois non sei, como non sexa a crise dos 40. Efectivamente, teño unha licencia de pesca. E que? Pois que se tiene unha usa se non la podías vender. Como fixestes vos cando vos quixen comprar o barco? Eso é distinto. Ti tes máis barcos e nós non temos licencia ninguna. Pois pensara de lo cando vos fixen a oferta. Ou pensades que os barcos poden andar por aí mar adiante sen papéis? Non sabíamos que acabara o prazo, Couto. Criaturiñas, pois facede como a Chanquete. Chantades o barco nun monte e vivides nel. Sempre fuches un prepotente egoísta. Bla, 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 bla. Ti moito berras, pero non che vai servir de nada. Tamén berrabas ti cando caíches ao mar e che salvei. Ainda andas con eso. Xa sacaches bastante proveito a esa parvada, non? Se fósemos homes xa tiñamos a licencia no peto. Non. O que Couto non atura é que as mulleres vayamos ao mar. Pero estades tolas. Facerlle competencia á miña propia flota. Competencia. Oiche, Rosa, Couto tennos medo. Mira como tremo. Pero aínda vos podo facer un último favor. Un último favor? E logo cando nos fixache o primeiro? Fala, que favor é ese? Podo subir a oferta polo Esperanza. Vos sabedes que eu sempre quixen ese barco. Así que mercan o barco, Pero que graciosiño nos saíches. É a vosa última oportunidade. Ou vendedes ou ides á ruína. Mira, é como quere la venda. Cun documento privado ou en escritura pública? Mellor rejalamos yo. Ala vos, mariñeiras de pacotilla! Ides a pique á ruína! Está moi cambiada, Vaiche parecer unha casa encantada, xa verás. Con tanto encantamento, a ver se vai aparecer algún morcego. Morcegos correnteinos todos. Pero déixame ver, Evaristo. Pois abre os ollos, Pitusa. Chachán, a nosa casa. Que? Gústache? Mira para aquí, que cortinas fixen eu. Son de quita pon. Polo día si e pola noite non. Ou como se quira, ao revés. Sí, és un artista, Porque son mañoso. Mira para aquí tamén. Mira, a banqueta que fixen. Ou esta. Esta, aquí de fornica nada, todo de madeira, Aquí, cosa letra que resuma. Aquí non entra bicho nin... Vai, Justache o loro. O loro é como aquel que había en Canarias. O que pasa é que aquel está vivo. Justache o teito. O teito dei unha man de cal. Home, está ben, non? Que? Non che gusta a cor? Pois, trae patente da chalei, daron unha man de patente e xa está. Mira para ali, Mira, a nosa cama. Acordaste? Xa me acordo, sí. Sí. Pero agora é nova, Porque puxen un colchón novo e máis acordaste que antes clava un poquinho, Era algo estreita. Tamén. Pero que xa estreita é bo. Porque no inverno co frío que vai, así arrimamos máis e temos máis caloriña, E non hai plantas. Non hai plantas. Pero hai flores. E son de plástico e duran todo o ano. Estas son boas. Home, Evaristo. Que, máis, mira, teño aquí o portugués que comprei en Portugal. Non é o mesmo. Un fogar sin plantas nin é fogar nin é nada. Plantas? Pero Pituxiña, pero plantas, es que queiras na horta, muller. Se queres traeche para aquí un pé de millo ou unha planta de tomate ou o que queiras, Que, que miras, Pois a mí gusta-me abondo, Se queres, imos vela tú, logo. Xe te dixo eu como é o conto. Meteuseche na cabeza non embarcar con elas. Non é así tamén. Eu, xa te dixo, eu no único mar que estou navegando agora é no mar de dúbidas. Unha muller de patrón. Unha cooperativa de mulleres. Chivo, que medo tes, lo? De non pescar? O peixe machista? Entra en calquera aparello, que é, lo? Se todos fan como a ti, van ter que pechar a cooperativa e vender o barco. Ainda por riba, ti non és socio de Barraduiro? Che? Que terá que ver Como unha que cousa terá con que ver, outra, meu? Petróleo. Que terá que ver unha cousa con outra. Boas noites. Boas noites. Boas noites. Que cara é esa? Parece que ves un funeral. Mira, pensarei no que me dis, pero non che aseguro nada tampouco, Ademais, levo todo o día a ver se vexe a Lena e non hai can día con ela.
Veña. Tamén ando eu atrás dela e non a topo. Ui, que casa. Non quererás un cacaoñado desde estar así, do lá? Non. Ponme un auga mineral, por favor. Pero estás mal. Non sei que che diga. Despois de falar con Anselmo, e ademais que vou facer os 40, sabes? Pasado mañá. 40 anos, xa ten a lancha. É que, che, é só a platana calquera, Mira, nin que ti tiveras moitos menos, rapaz? Pero levo os mellor. E teño que me releve, churra, que... Moitas gracias polos ánimos, Ai, non lle fagas caso. Non lle fagas caso. Así que pasado mañán está de aniversario, non? Pois facemos unha festa. Pero mellor rompe. Non o ves? Teño os visto de 70 con máis folgos. Veña, unha festa rachada. Mira, que raro que Elena non está preparando nada, non? Elena non sabe nin que existo. Anda o seu, coas súas cousas. Ti é máis Elena. Elena é máis ti. O gato e o rato. É que parecedes, non sei, rapaces atrasados. Ou... Claro, estás xa chocheando cos anos, claro. Veña, pon un whisky aí. Whisky dobre? Non, Celso, un chupiño, un chupiño. Chupiño, lo veña. Pasa. Que, gustache? É iso que ainda non viche longe, val. Sabas de algodón e toallas de riso americano. Merqueinas en Portugal, pero chamanlles así. Pois non me gusta moito, É que vexo todo moi implacable. Non é do meu gusto, non. A mí pareceme que se queremos ter unha casa confortable que hai que cuidar, que hai que limpar. Non ves? Xa me emporcáchela así a alfombra coas botas. Dá moito traballo, Evaristo, limpar as cousas. Agora logo, cada vez que entre na casa vou ter que quitar os zapatos. Como os moros. Comproche unhas zapatillas e xa está. Zapatillas xa as teño eu. Algo ruídas, pero xa as teño. Pois as que tes deixalas estar onde están. Eu comproche outras e telas aquí. Ti xa queres gobernar todo, non? Me cague na zapatilla colorada, Xa estou vendo que aquí, agora, cada vez que queire coller unha cousa ou outra, vou ter que lavar as mans, vaya. Non, pero agora pareceme que sí, que che fai falta que non estás moi limpas. Podes ir ao baño, se queres. Ao baño? Non, a mí gusta máis o fregadeiro. Queres que lavas mans, Ala. As mans lavadas ao carallo, veña. Evaristo! Tamén así? Como me limpa as mans as cortinas? A veces... É que cuidei que era o trapo. Foi sin querer, Tanto ten, deixa estar. Non ten tal que isto non está ben, home. Deixa estar. Así que o peor é que non che gusta a nosa casiña, non? A casiña gustame moito para ti. Pero para min eu non me vou dar ben nela. Porque estou vendo que hai moita limpeza e moita ordenación. E Dios te libre o día que vai a mexar e caen unhas pinguiñas por fora. Montasme un Cristo, Pitusiña. Non sei, se cadra tes razón. Eu pensaba que podíamos probar uns días. Pero se ti non queres tanto tempo. Eu a forza non quero que esteas. Non, muller, a forza... A forza contigo eu non estou nunca, Pitusa. Nin aquí, nin en ningún lado, non entendes? É que... Boto algo de menos a Pepita segunda, porque estou preocupado porque vais sair de contas agora, non é? Teño que estar máis cuidando. Pero aquí estou moi ben. Contigo, é máis na casa, mas... se hai fruita todo, Estase moi ben aquí, logo. Evaristo, acordaste das sabas que me trouxeches das Canarias? Non vou acordar. Que che parece se asímos probar? E logo, que hora é, Pitusa? Non sei. Bueno, mañá a maré é cedo e tes calefacción posta, non tes? Ou son os calores que me están entrando a min que non é? O cuarto onde está, Pitusilla?
Que tal, Ladislao? Que pasa, ti tamén faz exercicio para que non che pasen os anos, non? Non. Eu é para manter o equilibrio interior, entendes? Xa. Non me desconcentres, Que non quero que me entre ningún pensamento negativo, vale? E iso consíguelo facendo balé? Non é balé, é tai chi. O equilibrio entre o físico e a armonía. Xa é unha broma. Pois a min dixeronme que tiña que reconducir a miña vida, porque como xa vou facer os 40, pois... Son moi boas as frejas, ven na Jorxa que libera moito fluido, sabes? Era o ti que anos tes? Carlos, os espíritus puros non temos nin idade, nin tempo para festas, nin nada disso, entendes? Pois, ti sentiches falar dunha festa de aniversario que vai haber ou algo así? Por favor, non lixe os meus oídos con palabras baldeiras, vale? Nin con celebracións mundanas, estamos? Daquela vai haber. Xa me parecía a mí. Jalos, é balbordo, as celebracións frívolas, anda que... Isto non é Karate Kid, Isto é unha filosofía da vida, entendes? O yin e o yang, vale? Así que vai dar unha volta por aí, Aló, non te poñes así. Vémonos na festa se cambias de idea, Vale. Hasta logo, Gladys. Que non, Elena, que non vai vender, xa verás. Te poñas así, muller. Pero algunha solución a ver, Tranquilas. Que Ramón non vendese a licencia non quere dicir que sexa a súa última palabra. Ese home non vende ningunha pistola no peito, Adrián, tiñas que oílo. Esbardallando como a un túsaro. Que somos mulleres, que non quere competencia, eu que sei. E por riba quere comprar o Esperanza, se a mí dirás un home así vai entrar en razón. Ai, ben se ve que sodes mulleres. Ti tamén, Adrián. Non mo tomes a mal. Díjovolo porque parece mentira que non coñezade los homes. Se coñécese ben, ten unha soa cara. Todo can moi ladrador. Ten a súa agulla de marear. Sí, pero debe a ter ben agachada porque... Oye, Adrián, por que dis eso? A ti ocórreseche algo? Indo polo lado sensible non hai que facer. Eu non lle volvo recordar cando lle salvei a vida. Peña, pensade algo, mullerillas. O barco e o noso futuro están en xogo. Ai, non me dixas eso, Adrián, que coa presión xa non son capaz nin de pensar, Ramón, como calquera humano, terá as súas debilidades, digo eu. A única debilidade de Ramón son os cartos. A familia, as amistades, alguén que vos bote unha man. Esa Elia. Sei que a alcaldesa ten moita influencia sobre Ramón. Esquésete. Xa lle pedimos e mandounos tomar vento. Esperade. E os fillos? Se llo piden eles? Non vexo eu a Ladislao capaz de poñer a Ramón no seu sitio. Paula ten boa intención, pero con ese pai... Pois en nada xa estamos. Así que, por intentalo, non perdemos nada, non? Que armadoras? Xa topaste des mariñeiros para o vosso barco? Contando contigo, faltan os dous. Comigo? Home. A verdade é que eu estou moi a justo traballando aquí en terra, Home, pois estabas dicindo que querías embarcar, Ainda o dixeches esta mañán. Mira, é que... é que no Esperanza, non sei, home. Que? Un barco así... É que ten de mala esperanza, Susiño. Fixéchelo ti. Non será porque está gobernado por mulleres. Aí doille. A Susiño bastalle unha jamela, pero gobernada por un home. Non é verdad, Susiño? Bueno, Adrián, eu enténdome. Vasme dicir que non queres embarcar no Esperanza porque eu son a patroa. Eu non dixen tal cousa, Rosa. Pero pénsalo, que aínda é peor. É que non sei, estou ben así. Isto é o que faltaba. Como non se me van revolver as tripas, son? Eu estou ben, non me estadesme complicando a vida, Isto non pode ser. Mañán traio os impresos cobertos. Moi ben, moitas. Pitusa, Bos días. Que casarás desta vez, non? Estámonos a facendo, xa sabes. Pensadeo ben, Os matrimonios empezan na igrexa e acaban no xulgado. Se non, mira para a Concha, máis para min. O noso vai ser para toda a vida. O importante é que haxa colaboración e entendemento. Depende da colaboración que che pidan. Hai nas que se non colaboras todos os días, polo menos unha vez, xa non están contentas. Se non se colabora un día, colaboras outro, tanto ten. Vaille ti a Concha con ese conto. Ten que ser cando ela dija e as escuras. E así a min o corpo non se che me pon nada colaborador. Non sei se me entendes. Xuiz, tiña que falar con vostede. Non faga caso. Vai estar así do que o señor Xuiz hoxe ten moito traballo, vaite. Non, pasa. Veña, falamos no meu despacho.
Algo me contou Concha, pero gostaríame escoitar as dúas partes. É lo que lle dixo a lercha esa. Anda dicindo por aí que eu non lle... Vaya, que non lle apreto os tousiños, e non é así, É ela que non me excita. Se a vixe ali estomballada na cama que parece unha balea. E quen se mete aí, xuiz, Quen se mete aí? Non entremos en detalles, Paco. Francisco. Iso, Francisco. Resumindo, falta de motivación, non? Falta de espacio. Casi non me deixa sitio. Falta de espacio vital. Enténdote. E supoño que ti tamén me entenderás a min. E logo non me diga que vostede tamén ten problemas deses. Home, claro. A motivación afrouxa cando chegan os 40. A miña leva afrouxada desde os 35. E non é fácil endereitala, non? Xa. Cando o ánimo cae, non é moi doado levantalo. Levanta. Botelle unha man e xa verá como sobe. Xa, pero é moi triste ter que animarse un só. Home, triste, pero algo é algo. O mellor era unha festa, unha boa festa desas, onde vostede xa sabe, Unha festa? E logo, ti tamén sabes algo diso? Non vou saber, sabe todo o mundo. Pero non lle diga a ninguén que lle dixen eu, Non, serei unha tumba. De gusto falar con vostede de home a home, xuiz. Para min tamén é un placer falar contigo, Francisco. Eses problemiñas arránxanse con man esquerda. E a que ven eso de separarte de Tarasido. Ai, sí, problemiñas. Ti, claro, como estás afeita a dormir e soa... Ademais, que queres que lle faga coa man esquerda? Non falo deso. Mírate, muller, mírate. Ves o que dijo? Non queres endereitarlle algo a Tarasido con esa pinta que, perdoa que te digo últimamente, estás asilvestrada. Por eso quero o divorcio, porque non hai maneira de endereitarlle nada. Sí que hai maneira. Faime caso. Entendes? Mira, primeiro... O primeiro que tens que facer é tirar con este mandil. Para traballar na leira vale, pero hai que cambiarse de canto en vez. Que parece que nasiches con el e temos que enterrarte con el tamén. Pero é que me é moi sufrido. Bueno, pois é sufrido, polo na Coresma. Pero o resto do ano arréglate. Vai a peluquería, Concha. Pon unhas mechiñas así que che dan unha cousa ao pelo. Mechas. E o meu Tarasido ten a pólvora mollada, para que quero as mechas? Enténdeme ben, Concha. O caso é quentarlla. Apúntate a ximnasia. Mira, non é porque eu diga, pero temos un monitor bárbaro. A nosa idade hai que empezar a cuidar a figura, non? Pero, Celia, tarde piamos ou... Non sexas antija. Usa a cabeciña. Sí, a cabeciña terei que usala porque o que é outra cousa. Ai, estamos na flor da vida, Conchiña, na flor da vida. Ainda temos que dar moita guerra. Mira, 4 toques. Pareces Isabel Pantoja. Toques? Non hai toques que esperten o meu Tarasido. Como queiras. Pero mira, faime un favor, Tira con este mandil. Faime moito servicio. Sí, de cortalumes. Queres que te diga, Conchiña? Entre hai vida, hai esperanza. En Abarco Esperanza falamos hoxe, unha iniciativa desenvolvida por mulleres que merece todo o noso apoio. Varios veciños de Portosás van colaborar para que este proxecto sexa un fito na súa historia. Só queremos que lle expliques ben a teu pai, Paula. Necesitamos esa licencia. Xa sabes que é inútil, Rosa. Xa, pero ti podes explicar mellor, é teu pai, non? Sí, meu pai, é que resulta que a meu pai non se lle quita unha licencia de pesca así como así. Contalle o noso problema, implícate. Dille que é unha causa digna e nobre, porque sí que o é. Ou é que ti tampouco crees no noso proxecto? Mira, pareceme moi mal que me dixas eso. Sabes que son a primeira en apoiarvos, pero dai a que meu pai este de acordo hai moito. Paula, ti tamén és muller, non? Estamos xuntas, sí ou non? Claro que sí. Pois isto sería unha conquista, pero para todas non. Para ti, para min, para todas. Mira, meu pai vaime facer que lle suplique, despois botarame en cara que as mulleres só valemos para chorar. Como che vai faceres, muller? Ramón non é tan machista. Non sabes ti ben. E resulta que son unha filla muller. Se ainda fose unha filla home...
Ora, nos estudios de Radio Portosás está a patroa do barco e máis unha das socias armadora. Os asuntos pendentes de última hora parece que centran as súas preocupacións e parece que hai problemas a bufé. Mais tamén hai vehemencia nesta patroa cunha capacidade inmensa de impulsar o barco mesmo aínda que este non teña gasóleo ni motor ningún. A cousa aí posmo difícil, entendes, Elena? Só pensar en falar con meu pai, mira como se me poñen os biorritmos, ves? Veña, home, a Ramón que lle guste falar de home a home. Cun home como a ti ten que ser un prazer. Miña nai, que tal fai a necesidade, che? Eu son unha persoa sensible, eu valoro máis se queres o aquel dun aceno, ou dunha actitude, ou un sorriso. Pois bótalle un arrixiño, a ver se nos vendes a licencia. Non, mira, non quero lixar a miña boca, nin quero ir termos económicos nin nada, Ti non, pero Couto non nos vai regalar a licencia, así que pídelle que non la venda, Róubolla. Esa licencia non serve, parado, entendes? Bótalles un cabo estas mulleres, guíate por mí. Eu que máis quixera, pero non podo. Non ves que a miña filosofía non me permite mediar en conflitos económicos. Peti a su espírito da contradicción, lo. Haste de arrepentir, che. Ladislao? Non me chamedes Ladislao, Desde agora chámome Tensuki. Como? Tensuki, que quer dicir pinga d'auga. Ben, pinga. D'auga. Esa filosofía sen túa non predica que hai que axudar aos demais, que a solidaridade, o altruismo, todo eso. Sí, muller, pero ainda non cheguei a esa parte, porque ainda estou no principio. Pois salta estes capítulos. Mira, ti és un alumno avantaxado. E pensa nunha cousa. Pensa no fracaso da cooperativa e na túa axuda redentora. Daquela, ti pensas que eu podo contribuir a salvar ese proceso? Ladislao, ti é a última esperanza do esperanza. Sí? Sí. Bendito o karma que vos puxo no meu camiño, pero eu que gaño con eso, O nirvana, a tranquilidade do espírito, a paz, eso que queres, non? Gañas unha boa praza sen no purgatorio. Negocio, che. Petróleo, vai. Xa, pero de nirvana só non se vive, Ui, moitas religións me estiras tú. Non é eso, muller. É que unha cousa é a filosofía, pero eu son abogado, entendes? E esa é a contradición, o conflito no que vivo. Porque por unha banda está a miña profesión e pola outra a miña filosofía. É unha cousa mistúrase na outra, ese é o conto. E ademais, hai un proverbio que di: quen queira peixes, ten que mollarse, non? Vai, co que queres é que che unte. Pois é unha lástima. Porque se nos conseguises esa licencia, ti habías de ser o noso abogado. Para aí. Dao por feito. Quero dicir, voume retirar a meditalo, sabes? Porque é que hai que meditar esas cousas. Sí, home, sí. Evaristo, xa chegou a túa parruliña. Trouxenche unha cousa do único que sei que che gusta moito. Meu velliño. Tes un niño. Ai, miña naiña. Pero isto que é? Ai, Pitusiña. Ten paciencia, Pitusa, ten paciencia. Ten paciencia, Pitusa. A ti en dereito cheu, Evaristo. A ti en dereito cheu, Non vou consentir que fagas de min un pandeiro, non, señor, Pepita. Cuidado cos ovos, incuba ben os pitiños, Pepita. Tapa ben os oviños, muller. Non te movas do sitio, tapa ben. Pois eu non entendo. Se te sobran a licencia, a ver por que non lle la vendes.
E para que a queren? Para facer un abano con ela? Non te pasa, sei que porque se sen mulleres non van pescar menos que os teus mariñeiros ou que? Sí, Pauliña, sí. A sorte do principiante. Xa se estou vendo, collendo peixes a bicos. Pero mira que es faltón, A ver, Ladis, axúdame, dille algo. É que non é asunto meu. Que sodes uns egoístas os dous. Non podedes ser tan homes, macho. Era boa. Darlle a licencia para que me fajan competencia. Ou non, papá. Sabes que se lla vendes, contrátame como abogado da cooperativa, Daquela pensarei, no. Contigo de abogado non tardarán nada en se afundir. Aí estás vacilón hoxe, Por menos deso teño posto preitos, Preito ti a min? É máis, se non che necesitan para nada. Unha cooperativa gobernada por mulleres cae polo seu propio peso. Pois precisamente, non. E unha vez que caia, que quedas ti co barco a máis coa licencia por 4 patacóns. Ás veces ata pareces fillo meu e todo. Pero, digo eu, antes fracasará se non lle la vendo, e non lle la penso vender. Ti non, vale, ti non. Pero quen sabe, pode vir alguén con outra licencia e vendérllela. Ademais, como sigas nesa actitude, papá, o único que vas facer é pôr a media vila en contra. A outra media, quererás dicir? Véndellela, papá, véndellela. Faime caso, se quer recuperar a licencia ao barco, véndellela. Non sabes como son? Son quen de afundir un barco con tal de ir en contra túa. Non sei. Tolo de todo non és, non? E que raio estás lendo-a? Nada, cousas miñas. E lembras o que dixía o avó? Se a tua muller che pide que te tires do balcón abaixo, pídelle a Deus que sexa un baixo. Filosofía sen. Macedonio, que? Alto aí. Dicías algo ti? Mala chispa me coma se dixen algo. Ou se pareceu moir algo, Se non dixaches nada, ala, que che medre. Igualmente. Se queres quedo, Vese che algo só aí. Ti tampouco estás moi acompañado, que dijamos. Eu vou por o meu pendello, pasaba por aquí e dixen eu, pois... Enténdoche ben. Que tal a convivencia con Pitusa? Con Pitusa? Viña, nai, de maravilla, me ame. É a gloria bendita, que ben se dá, Tío. Pero non é convivencia, Son ensaios, para despois da boda. Mala que os ensaios non van alá moi ben, que digamos. Pois mira o que faz, que despois non che ten remedio. Pero que esa muller non lle gustan os meus percebes, nin as miñas jaliñas, nin os pitos que van vir, nin nada, me ame. Que lle fixaron esas criaturiñas? Esos son che celos. Celos non son, non? Son tal. Non son, non. Ela quere que vai para a súa casa e que deixe o meu pendello, entendes? Nin se che ocorra, Ela na casa que goberne o que queira, ti faslle caso, pero o teu pendello... Ti non cho toque, Aí está, pero ese é o que pensou tamén. Empezan por prohibir cousas e acaban quitándolle a un o que ten de home. Sí que non, Eu nací con el ben posto, con el ben posto e de morrer, Total, pro que che vai durar daqui a uns aniños para mexar, como moito. É logo que tes problemas de manivela, ti? Baixar vai baixando, pero subir, cada vez que ve a Concha acobárdase dunha maneira, son incompatibles. Sí? Pois, o meu caso ainda é peor, se eu che contara. Conta. Hai confianza, non? É que son as habas de raso, non é? Eu meto-me na cama como se fora un de 20. E cando me dou conta estou nos pés da cama, meu. As habas de raso, As habas de raso non sabes como son, non? Que teñen ese verdilliño como de golfe que xíes por un lado e bajas por outro e non atopas nin a caramuxa. Pois quitad as habas e punto. Ai, que carallo. Eu trouxenlle seu de Canarias. Faño unha ilusión criminal. Bon. Unhas habas de raso? Contame. Unha desfeita, Concha. Provocan unha erosión cutánea. Ai, que justiño debe dar. Que menchen as cachas de grans, muller. Se conoce que son acrílicas e danme reacción alérxica. Así é todo, que cousas inventan. Eu por min queimaba as mañan mesmo, pero trouxo-me a Evaristo das Canarias e fañe tanta ilusión Eche un pervertido, O meu Paco non se lle ocorre meterme nunhas habas de raso. Nin tolo. Pois eso non é nada. O peor é que me acaba coa casa. Mira, escachou unha lousa. Os percebes ali son como a da familia. Ui. Non yo consintas.
Se quere manjonear, que manjonee no seu pendello. Pero as cousas non son así. O que casa ten que compartir. Axudarse mutuamente. Hai que pasar por un período de adaptación. Ai, Pitusiña, ti moito te le ves, Ponlle as cousas claras desde o principio. Pero eu non son así, muller. Eu prefiro o diálogo. Pois co meu Paco que funciona é a violencia. Ves? Ao vosso modo, pero entendedes vos. Ese é o... Parécecho. Home, claro. Hai compenetración, entendemento. Mira, un mal día teno calquera. Hai que pasar moitas cousas por alto. Hai que ceder. Ai, no. Eu ceder non cedo nada. Pero, sabe lo que che dixo? Que no fondo, tiven sorte. Podes estar ben segura. En toda a Costa da Morte non hai outro que se saiba levar como terá sido. Si porque eu ás veces son rabuda demais. A carioca. Ai, me gacho, non te vira. Collechesme nunha mala postura, Hijoliño camarajota enleada no palangre. Pescaranche. E logo, por que dixes iso? Andan as sardiñas detrás das rubalizas. Poñen pulso sebo e picades en decatarvos. Home, se o dis polo da festa, pois, ten razón, pero como é unha sorpresa... Pues... Tamén as sardiñas ven o sebo e máis pican igual. Ah, naquela ti tamén te enredaron, non? Eu como arrajaso morto. Vou para onde me levan as augas. E logo, para onde te a levar mañá pola noite? Vaya para onde vaya, sempre volvo ca resaca. Moito pensas beber, entón? Toda canta auga salgada me caiba no buche. Quen di auga di outra cousa, non? Cada quen di o que quere. Eu son de poucas palabras. Non soltas prenda, Un tipo legal, sí, señor. Pois daquela xa nos veremos, mergacho? Hasta logo. Que remedio, caemos na mesma trampa. Sí. Unha rede moi completa, seica, non? Unha rede ben botada pode con moitos. Eu non sei, pero sen licencia non podemos facer nada. Non é xusto. Que Couto teña unha licencia de sobra e que nós non poidamos ir ao mar porque non temos ningunha... Non sei. É que é unha xustiza máis grande que unha casa. Pois falade co juiz, que paso están, non? Para evitar as injustizas. Home, por poder podemos. Elena, se queres fajo eu todo o papeleo, toda a historia. Non, muller. A ver se pensas que lle vou ter medo. Xa falarei eu. A ver que mal me vai facer un home. Che. Non vos metades cos meus colegas de sexo aquí no Petróleo, que tanto feminismo xa me está tocando un poquinho xoguetes a mí. Mira, e de que fala de los homes cando estades sós? De mulleres, e non precisamente da nosa inteligencia. Pero si eu falo maravillas do sexo débil, che. Falo maravillas. O sexo débil, cariñeiro, o sexo débil é como o porco, non hai nada que non me guste a mí. Que dis, Petróleo? Que dixo que? Que dis? Mira, douche unha lección de sexo débil. Pois é o que farían eles, Belinda. Nós temos que ser máis sutís. No queo aí con palabras. Que me mires, ti? Ollendo rumbo. Larga. Que me... Largo, porque teño moito que arrombar no almacén. Marcha xa. Que se non acababa con todas vos. Pero xa. Mira, si é neno que ven, espero que non saia como o pai. Ese nena que vaya tomando nota. Entón que? Falas co xuiz? Sí, claro. Carlos é unha persoa razoable. Xa verás como se pon da nosa banda. A boas horas vai ir Carlos en contra de min. Arquevellos da hoja deste mes, señor xuiz. Quedanlle aquí. Gracias, Pitusa. Pitusa, Sí. unha pregunta. Que lle parece esta gravata? Moi favorecedora. O que lle han sobrar a vostede han ser garabatas. Claro, é o que regala todo o mundo nos aniversarios. Garabatas. Queridos amigos, non sei se merezo unha festa, pero... Non, amigos, non. Queridos veciños de Portozas. Non sei, queridos. Veciños.
Hola, Elena. Hola. Que tal? Oh, por fin me viñeches visitar. Hoxe é un día moi especial, Carlos. Xa tiña que ter vido antes. Bah, tranquila, muller. O día ten 24 horas. Chegas a tempo. Queres tomar algo? Non, gracias. Xa teremos tempo mañán de tomar algo, non? Sí, mañá, claro. Mira, que quería falar contigo porque hai un tema que levo días dándolle voltas e non sei que facer. Así que... Vaya... Agora non sei como empezar. Xa, é normal. Falar de temas persoais sempre dá un pouco de pudor, non si? Non é ningún tema persoal, home. Logo ti pensas que ia vir aquí ao despacho falarche dun tema persoal, Carlos? Non, claro, non. Trátase do barco. É que non somos quen de conseguir a licencia de pesca. E claro, a cooperativa corre perigo, sabes? Xa. Non sabemos que facer. Xa, a cooperativa. Era iso. Ben. Nós tiñamos confianza en que Ramón Couto nos vendese a súa licencia, pero non quere saber nada. Ese machista non atura que as mulleres teñamos iniciativa. Estás emitindo xuizos de valor. Ramón ten dereito a expresarse e ti estás interpretando unha intención. Interpretando? Menos guapas chamounos de todo. Mentres non caia en aldraxes ou en calumnias, está no seu dereito. Menospresar a muller é un dereito. Discriminar o sexo femenino é un dereito. Será que ti tamén pensas eso? O que eu pense ou deixe de pensar non ven ao caso. Ramón ten todo o dereito legal a non vender se non quere. Será todo o legal que ti queiras, pero é injusto. Estou aquí para facer que se cumpra a lei. A miña responsabilidade remata aí. Pois eu tamén remato aquí. Ti tranquila, Pituciña. Vexa lo que vexas, non perda la calma. Ai. Boas noites. Oh. Evaristo. Señorita, si se quere sentar. Ai. Que sorpresa tan grande, Evaristo. Fixen eu soiño, É que é tan fácil facer como de facer. Ves como poñendo cada un algo da súa parte todo ten amaño? É logo que pensabas que eu quero un túsaro. De eso nada, teño o guiso preparado. Pero mellor case é que é empezar polos iogures. Dijo porque están a piques de caducar, Primeiro, xa o di a palabra. Ajá. O primeiro... O primeiro, un entrante, unha supiña, un caldo... Pero tanto ten. Está todo tan perfecto que a min xa me parece mellor empezar polo postre, Evaristo. Postre non fixen, pero... Que foi iso? Os latexos do meu corazón, mira. Pum, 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 meu pai. Evaristo, hai algo, o ruido ven daqui. Pitus, iso é que o teu corazón tamén está latexando. E cando se xuntan dous corazóns latexando, meu pai é amor a jalope tendido. Pois como non sexan as tripas, pero aquí hai algo. Non, tranquilízate, veña, vamos a muller, non te preocupes. Empecemos polo postre, veña, sigamos co postre. Pero que me podo tranquiliña ni nada, aquí hai que mirar a ver que pasa. Evaristo, que é isto, home? Son Pepita máis Roberta, tú xenes para aquí só uns días, porque Pepita está incubando, están mellor aquí. Mira, Evaristo, desatame de historias, Colles a Pepita máis a Roberto e lévalas para o teu pendello, Non che quero repetir. Que che quede claro, Isto é todo graxa. Leva o bidón. Producto vigorizante, 0% de grasa. Hola, Carlos, que tal? Hola. Vaya, doutor. Que, coidándose, Sí, é para a tensión. Xa. Que tal, como che vai? Pois, moito mellor, máis animado, sí. Hoxe vou de festa. Como fago os 40, pois... Ves? A crise empezaba a manifestarse. Xa te o dixen eu. Menos mal que acollemos a tempo, Con pouco de sorte, só foi a crise dos 39 e pico, unha especie de pre-corentena. Sí, sería algo así, sí.
Pois veña, ala, a coidar esa tensión, Claro, claro, claro. Ata logo. No. Como te cuidas, Carlos? Xa sabes, a vida xa. A vida eterna, diría eu. Con tanta dietética. É porque non levas zume de tomate. Diz que é moi bo para a resaca. Resaca eu. Pero eu estou máis fresco que unha leitúa. Sí, pero mañá, quen sabe? A noite nove é chea de sorpresas. Ah... sí, sí, tes razón, tes razón. Non vai saludar. Ala, aí tendes. Apunto para marcar. Xa está. A tripulación do Esperanza ao completo. Os homes tardan en vir ao rego, pero acaban cedendo. Oxalá Ramón fose como eles. Pero que va. Ese é un animal en perigo de extinción. Logo, o que pasa? Non temos licencia. Pois eu xa asinei. A mí hai que pagar igual. Ramón ten unha licencia de sobra, pero non a quere vender. Non me extraña. El tamén lle dá mala espiña a un barco de mulleres. Xusiño, que? Porta, veña, que temos que falar. Logo, que estamos facendo? Suso, vai ver o barco e mírame yo o motor, anda. Pero... Veña, aliscando. Pois sí que estamos ben. Temos barco, temos mariñeiros, conseguimos os homes e con Ramón nada de nada. Pois para casos rebeldes, nada como a man dunha muller. Celia, e por que non falaste con elo? Eu? Xa vos dixen que non, Antes morta que negociar con ese cacique. Faino por nós, Celia. A ti non ves que se nos vai ir a cooperativa a pique, muller? Celia. Neniñas, quero vos de corazón, Pedídemo que queirades. Pero non me pidades que lle pido un favor a ese badulaque, que non. Non, Non. Non? Non. Eu que sei, ter como a quen di teño no papo, Faltalle isto para vendermo a licencia. Cala a boca, traidor. Que xa nos contou Paula que nin sequera abriche a boca para convencer a teu pai. Pero que dis? Fui por non embarullar as negociacións paralelas, é unha táctica que funciona. Si, home, si. Dillo outro camín dame a risa. Que non, muller, que Paula enfocou mal o tema. Apelou ao altruismo e á solidariedade, dese papá non entende. Vaya. Así que abduxiches a Paula e metichela no teu mundo sen. Muller, estaba un pouco enganchado, non? Pero deixa aí, non é? Porque cheguei a un conflito que dixen ou eu ou o sen, e dixen eu 100 veces antes. Pero ti que lle comentaches a Ramonazo para convencelo, a ver? Home, non sei, o típico mecanismos de defensa e argumentos de peso, non sei, o normal. Ai, non marees, Ladislao. Será nosa se morre teu pai e a herda Paula, porque... Ti que faz aquí? Este local mide 100 e pico de metros. Desde cando te dedicas a medir as instalacións? E ti só pagas 80 de contribución. Esas fiestras non son regulamentarias. Ora que podo facer a vista gorda, se te interesa, por suposto. Sí, sigue falando, sigue. As armadoras do Esperanza necesitan unha licencia de pesca. Ai, xa. Así que ves de embaixadora desas peixeiras. Xa me parecía a min. Non, eu non veño de embaixadora de ninguén. Estou aquí para reparar a injustiza que estás cometendo. As miñas injustizas xa as pago eu no xulgado. Alá ti, Monchiño, pero esa licencia hacha podre ser nun caixón. Coa faltiña que lles fai a esas mulleres. Oi, fai falta a esas mulleres, ben sei eu o que é. Sarna que rascar. Queren xogar aos barquiños. Escoito unha cousa, Ramón, aquí entre ti e eu. As mulleres son unha desgracia, verdade? É que o dijas. Se desapareceran, mellor lle diría ao mundo. Non vale máis que para ter fillos. E algunha nin para eso. Todas xuntas non valen un peso. Incluída a tua nai, non? Non sexas lurpia. Deixa a miña nai en paz. Esa señora Encarnación que en paz descanse levantar a cabeza. Pero ten un xesto, home, pola alma da tua nai. É un momento de demostrar que és un home de ben. Sí, un home que se rende ás peticións da alcaldesa. Non, un home que non lle fai casa ás faladurías. Un home desprendido que sabe desfacerse do que lle sobra. Pero polo seu preso, Por suposto, unha acción desa categoría non hai cartos que apaguen neste mundo, Ramón.
Se me desfago da licencia non é por vender. Se eu estou falando contigo non é para pedirche. Pero penso ben. Non me ameaces. Todo o que faga, o que faga será sempre voluntariamente. Por suposto, nin pola cabeza se me pasa que lles vayas vender a licencia esa porque eu che pedín, Ramón. Nin eu consibo que ti viñeras pedirme nada. Pois o dito, se a vendes ou non a vendes é cousa túa, por min, como se a comes. Que che vaya ben. Pitusa, que lle parece esta, Non ten moita gracia, pero podía ser peor. E esta outra? Esa é mellor. Sí, verdad? Pois nada, vou levar esta, sí, señor. Ou pregúntelle a Elena. Aínda que, claro, últimamente anda moi ocupada, non? É que capitanear unha tropa leva moito tempo. Pero a patroa non é Rosa. Sí, pero seguro que foi Elena quen argallou todo. Diz que sí. O que non se lle ocorre a esa muller. Me parece que xa convenciu a 2 ou 3 que lle faltaban. E logo van ser moitos. Unha dúcia, máis ou menos. Moi ben, sí. Así me gusta a min. Algo íntimo, nada multitudinario, unha cousiña discreta. Por gana irían máis, pero non caben. Por certo, o Currás, xa hai días que non o vexo, como lle vai? Pois, a el tirando. E a min é máis ou menos. Non o vexo moi animada, que lle pasa? Pasar... Temos un problema coas galiñas de Baristo. Vai se valer a facer un caldo con elas. Non ten máis que disgustos con esas galiñas, Pois se cadra así. Veciños todos, non sei se merezo esta festa, pero asegúrovos que será unha sorpresa que non esquecerei mentes viva. Un momento que ainda non rematei. Piras. Churras. Pepita segunda, onde estás? Onde puxaste os ovos? Valos escachar, A ver, tia Roberta, ten que ter máis xuízo. Non xoguedes comigo ás agochadas, Voume enfadar, oístese? Miña flor, meu corazón. Concha, vistes por aí as miñas galiñas? Non. Que día bonito hoxe, Tanto me ten que chova. Despois dunha noite estrelada como a de primavera, verdade, Paco? De primavera, pa vos estás na xaneira de todo. Ti que és un túsaro non ve a vida con vos ollos, que bonito que é vivir, verdade, miña marajota? Ai, tes cada cousa, Carallo, terá sido. Esta noite levantouse vento de norte, Aló, non sentiches como batía aí da nosa porta? Ai, que parece de rapaces. E de majaras por aí, home. Piras. Piras, churras. Polo barco das mulleres. Polo Esperanza. Polo Esperanza. Mulleres do barco. Esto por Rosa e por Elena. Ai. Chivo que? Embarcaches, pero non se acorde de ti nin María Santísima. Eu, mentras trago un boquiñón pa casa, tanto me ten que o armador sexa un home con a muller con animal. Aí, animal, petróleo, ponlle outra. Xa se sabe, onde hai patrón non manda mariñeiro. Aí estades boas, Pero agora tedes que cumprir a vosa parte do trato, Que trato? Consején que papá vos vendes a licencia. Agora son o abogado da cooperativa, non? Si, home, si, é que máis? Como que tamén teradesme que pagar o asesoramento xurídico que vos fixen, dixo eu. Si, home, si fui todo gracias a ti, xa sabemos. Anda, bebe.
Ai, Ramón, menudo peixe está feito o teu fillo, ten a quen lle tirar. Ainda lle falta moito para chegar á miña altura. Eso é certo, ti eras doutro aquel, máis botado para... máis botado para diante. E subindo de ti ata parece un piropo. Debe ser o viño, tira pola lingua e as burradas saen soas. Será eso, víbora, será eso. Faltame Roberto e Pepito Segunda, que fui? Anda, corras, botalle un grolo, home, pola esperanza. Bebe, home. O que estou aquí boto chispas aquela. Mirade, Roberto xa sei que é algo lixeira de cascos e igual está toleando co raposo. Pero Pepito Segunda non que vai ser nai, eh? Que fui? Que me escolliu, eh? Precisamente, xuiz, quero denunciar o secuestro das galiñas. É rise. Deixo ir, ó. Redes, vos, Pois sabes o que? O que rede último. Descojónase. Veris, toma, espera aí. Que? E agora que? Rólame polas orellas, supoño, non? Pola licencia de esperanza. Pola licencia. Que licencia, ó. Veña, e a tarta que? Que tarta? Pero que tarta, home? A tarta, non? Nestas festas sempre hai unha tarta. Non, Carlos, non. Eso é nos aniversarios. É que nos saibamos se ninguén está de aniversario aquí, home. Como que non? Veña, e logo todo isto que? É pola licencia de esperanza. Conseguímolas en a túa axuda. Así que vaite por aí, anda. Elena, mira, por que non imos ti e máis eu por aí, Ti e máis eu podemos falar aquí, se queres. Roubarme galiñas. Todo o día buscando por elas e nada. Non aparecen. Ui, que desgracia tan grande. Desgracia, teño o corazón destrozado. Non ves que para min é como as miñas fillas, casi, que é agora Pepita Segunda que ia ter descendencia tamén. Pois sí. Mira, todo se esquece. Deme a min, que máis compañía queres, Evaristo? Xa, Pitusa, pero que ten que ver, ó. Non ves que até parece que estou indo, muller, que estou toleando. Cala, eu tamén se escoito. Mira ali, Evaristo. Mira ali. Ali? Oi, ó. Pepita! Robertinho, para que vocês aqui, ó, me caguei, não. Pepita, pasa para dentro, eh? Tens que estar aí dando calorinho aos ovos, veña. Ti, Roberto, ti, cuida, Pepito, oístese? Perdóame, Evaristo. Fui moi dura contigo antes. Ai, perdóame. Así que ti que és? Como unha veleta. Primeiro, bótala fora. E agora, cando che sale da gana, tráelas outra vez para a casa. A ti parece normal? Eu xa sabía que estaba mellor aquí. Por iso trouxen. Que xa sei que aquí teño moito máis caloriña. Está mellor, claro que sí. E logo ti máis eu non estaba mellor a caloriña no cuarto. Estaríamos, pero estou amolado, Oístese? Bueno, veña, vamos logo, que ten razón que estaba mellor ali, vamos. Veña. Pitusa. As habas de raso? As habas de raso... Metena na lavadora. Estropiáronse todas. Chorei por elas e todo coa perda, pero... Que lle hei de facer, Evaristo? Vai, agora, entón xa nunca máis vou ver diante, claro. Home, non sei. Podíamos mirar a ver se atopamos unhas parecidas, pero son moi delicadas. Enrújanse. Estaba che tomando o pelo, baba. A meu pelo, por min, que sacadas de diante que non quero nunca máis. Veña. Nada, vamos para o cuarto, veña. Arreglamos anque sexa con cobertor, veña. Non sei, que eu creo que o noso necesita un pouco de... Non sei como dicilo. Non é o día, Carlos, hoxe non é bo día. Hoxe estou celebrando un triunfo e quero gozalo. Ai, sí? Sí. Queres gozalo, non? Sí. Pois sabe o que che digo? Que eu non quero saber máis nada de ti, estamos? Non quero saber máis nada, vale? Pois xa está. Pois quen entende este home?
Veña, alegría, petróleo, pon outras copas aí. Veña, brindemos pola esperanza. Aí está, esperanza.